Hai moita xente que me empezou a seguir, que ao mellor non saben a cousa máis importante que eu teño que dicir e a que máis problemas me causou nos últimos anos. É que eu posicioneime contra o transactivismo, contra o movemento queer. E isto supúxome moitas cousas, ameazas, exposición, exclusión e todo isto. Daquela vou falar, que falei onte de valores líquidos, vou falar de como eu fixen iso que chaman o pic trans, non? Como a todo o mundo, de entrada, abracei a diversidade, a inclusión e todo isto, e despois non che vai cadrando. Este movimento mental meu baso na idea do que podería chamar eu o cinismo líquido, xa que sigo esta corrente de Bauman, non? Aquela idea de vivir dunha forma rebelde contra o establecido, pero que tamén é líquido, porque sostense en valores líquidos. É parte de todo isto que falo sempre, de que reproducimos o que o poder nos di. Hai uns días falaba aquí en Carballo con alguén disto. Eu falaba, pois, como podemos falar aquí. Pois de que calquer persoa vai ao rexistro civil, mude a mención do sexo, especialmente desde o feminismo poderíamos dicir todo isto que se nos está dicindo, que unha muller trans é unha muller porque así o sinte, e isto témolo que respectar. Eu falaba de como vou eu respectar que calquera home poida mudar a mención do sexo e dicir que sufre as mesmas discriminacións que a calquera muller, e que use os meus espazos. E esta persoa díxome, aquí ven un pouco o cinismo líquido, que hai problemas máis grandes. E daquela sinalou o tema de Palestina. E eu dixenlle, tes razón, hai problemas máis grandes. Mas non sei como imos medir, por exemplo, as guerras, e o que pasou últimamente en Afganistán. En Afganistán prohibiuse ás mulleres exercer a medicina e prohibiuse aos homes tocar ás mulleres ou velas sen roupa. Cando agora houbo o terremoto, moitas mulleres morreron entre os escombros, estaban vivas, berrando, e morreron entre os escombros porque os homes non as poden tocar. E eu pregunto, como sabían que eran mulleres? El dicíame que eu teñolle moito aprecio a este home e lévome moi ben, precisamente porque podemos ter estas conversas. El aludía a que esta cousa do feminismo noso son problemas do primeiro mundo. Que si usan os baños ou non usan os baños, as mulleres trans e todo isto. E dixo eu, son problemas do primeiro mundo? Non, porque desde o primeiro mundo nós podemos visibilizar desde o noso privilexio estes problemas que non son do primeiro mundo ou podemos invisibilizalos. Se eu che dixo que unha muller é unha muller porque naceu nena e iso condiciona a súa vida e faina vivir dentro dun mundo patriarcal que a oprime e que a violenta cunha violencia estrutural porque naceu nena, desde o meu privilexio eu podo dicirche que a nena a que se lle fai unha ablación, todo o mundo sabe quen é, porque naceu nena. Que a nena que se vende para un matrimonio infantil, ao mellor aos 10, 11, 12 anos, se lle vende a un señor de 50 para que case con ela, nadie lle preguntou se sentía nena. Saben perfectamente cal é a nena. E que todas estas mulleres que morreron entre os escombros en Afganistán morreron porque naceron nenas e son mulleres. Digo desde o meu privilexio do primeiro mundo, cando podo dicir é que eu non quero
que calquera home vai ao rexistro civil, mude a mención do sexo e diga que sufre a mesma discriminación que a min, a mesma violencia que a min, sí? E que merece que se lle recoñezan todas esas cousas como a min. Eu, ao posicionarme, visibilizo tamén iso. O movemento queer invisibiliza tamén o feito de que nacer nena te condiciona. Esta é a cousa máis gorda que fixen nos últimos anos. E sigo a defendendo. E a isto eu chámolle cinismo líquido. Ir contra o establecido, pero desde eses valores líquidos que agora mudan. Porque hai uns anos, desde o feminismo, eu, por exemplo, aquí en Carballo, crearas aquel círculo feminista, eu facía parte diso. Todas concordábamos con isto. Esas mesmas mulleres hoxe teñen bandeiras queer, están metidas neses espazos e movimentos que chaman transfeministas, negando esta realidade. E aí tes os valores líquidos. Aí tes o que digo eu, pertencer a grupos onde ao mirar atrás te das conta que non había valores compartidos. Cinismo líquido sería comprar os valores que o poder nos quere vender. Neste caso concreto do feminismo é: se a sociedade é patriarcal, o poder é patriarcal. Logo vai nos vender valores patriarcais. Mas agora o activismo que está na moda é este. E eu onte comprei uns valores e hoxe compro outros. Non hai esa consistencia e esa a ética sería unha ética do Shane. Eu agora son moi activista disto, sí? Pero é todo líquido, é todo pouca cousa, e na que ven na moda reivindicar calquera outra cousa, eu tamén o fago. Por iso eu sempre digo que tamén os activismos hoxe son axentes socializadores de proxectarte, de facer ver que ti és unha persoa moi comprometida sen cuestionarte. Así como no vínculo, ese amor líquido, a persoa di o mesmo que dis ti para usarte nese momento e proxectarse e todo iso. Cando ti isto o extrapolas ao social, a persoa di o que axa que dicir. Isto está na moda, este é o discurso que che vai dar likes, que che vai dar palestras para falar disto, que vanche publicar o libro, o poder vai te sinalar, non? Como diría Foucault, como a persoa que está aí, por exemplo, comigo, sinalando e corrixindo segundo a lógica do poder. E isto é esa sociedade que non se cuestiona nada, que queren ser activistas de todo lo bueno, pero sin o custo que hai de pensamento, de reflexión e de enfrontarte ao poder e non funcionar ca súa lógica. Porque calquera activismo require dunha resistencia emocional, non? A enfrontar o poder. A un cinismo clásico, no que dis, eu desmóntome de todo eso que o poder di e de todo ese privilexio, precisamente, problemas do primeiro mundo, desmóntome diso para vivir de acordo comigo, para ter a miña ética e defender aquelo no que eu creo. Eu creo que se entende o que quero dicir sobre disto, que podo falar máis. Pero así tamén aproveito para dicir ás persoas que poden ser moitas, que estean en desacordo con isto que eu digo, porque tamén están moi abrazando o tema queer, que eu son esta. E esta é a miña opinión.
explícoa, xusto, problemas do primeiro mundo, eu son moi consciente diso, e que son unha privilexiada tamén, e desde o primeiro mundo, e desde os meus privilexios, reproduzo e podo visibilizar como isto que aquí é tan sinxelo, repercute no mundo, é extrapolable e podemos visibilizar unha problemática que nace dunha realidade material totalmente obxectiva, ou podemos invisibilizala. Ese é o poder do noso privilexio.